Moi boas. Hoxe imos mergullarnos nunha idea que está a cambiar a forma en que entendemos o ensino de idiomas. Unha proposta que podería ser a chave para resolver unha frustración que moitos compartimos. Pensemos nisto un momento. Por que nos custa tanto aprender unha segunda lingua na escola? É un paradoxo curioso, non si? A nosa lingua materna aprendémola pasi por maxia, sen darnos conta. Pero logo chega no inglés, o francés, e de repente todo se converte nunha batalla. Pois ben, esa frustración é o noso punto de partida. É que esta sensación non é algo illado, é unha ansiedade que leva aí no sistema educativo moitísimos anos. Un problema de fondo que imos analizar un pouco máis polo miúdo. O educador Eric Hawkins pos o dedo na chaga hai tempo. O problema principal, a fenda que creamos entre a nosa propia lingua e as demais. O currículum está tan partido que o que aprendemos en galego parece non ter nada que ver co que estudamos en inglés. Cada lingua no seu caixón. E o resultado disto é doblemente malo. Por un lado, foméntanse prexuizos cara ao que soa raro, e por outro, e este é o máis grave, non se lle dan ao alumnado as ferramentas para entender como funciona a linguaxe en xeral. E ollo, que esta falta de entendimiento non é algo teórico. Ten consecuencias moi reales e, a verdade, bastante duras. Esta é unha cita real dun estudiante. Escuchar esas rapazas indias cotorreando na súa estúpida lingua punjabí. A palabra estúpida é terrible. Revela como a ignorancia se converte directamente en hostilidade. Un prexuízo que o sistema tradicional sinxelamente non consigue combater. Vale, si ese é o problema, que facemos? Pois aquí é onde entra en xugo unha proposta innovadora, un cambio de paradigma total, a idea da conciencia da linguaxe. A ver, que é isto da consciencia da linguaxe? Pois a idea clave é un cambio de perspectiva. Xa non se trata de aprender un idioma concreto, senón de aprender sobre a linguaxe como fenómeno. De facerse preguntas. Que teñen en común todas as linguas? Como funcionan? En vez de levantar muros, o que fai é construir pontes que o conectan todo. Para que se entenda ben a diferenza, imos poñer os dous modelos fronte a fronte. O ensino tradicional ensina, por exemplo, francés, illado. Céntrase en memorizar regras, vocabulario. En cambio, a conciencia da lingua derruba eses muros. Integra o galego co inglés, co francés, coas linguas da defiñanza. O foco xa non está na regra, sino en espertar a curiosidade. O obxectivo final non é só a fluidez, é algo máis profundo, a tolerancia e a capacidade de ver patróns na diversidade. Moi ben, pero como se fai isto na práctica? Pois a idea é converter os rapaces e rapazas en pequenos lingüistas, por así decirlo. En exploradores que poñen a linguaxe baixo o microscopio para descubrir que a fai tan especial. E aquí a cousa ponse superinteresante. Unha ferramenta que se usa son os trazos de deseño do lingüista Charles Hockett. Basicamente, compárase a linguaxe humana coa comunicación dos animais. Por exemplo, a produtividade. Nos podemos crear frases que nunca ninguén dixo antes. Un xibón ten un repertorio de sons limitado. Ou a dualidade. Como é posible que cunhas poucas dúcias de sons sen significado poidamos construir infinitas palabras con significado? A facer isto, o alumnado descobre por si mesmo o milagre cotidián que é a fala. E non é só o que decimos, senón como o decimos. Esta analoxía da roupa paréceme xenial para entendelo. Non nos vestimos igual para ir a unha boda que para ir á praia, verdad? Pois coa linguaxe pasa o mesmo. Adaptamos o noso rexistro segundo con quen falamos e onde estamos. Non é o mesmo falar con un amigo que nunha entrevista de traballo. É unha habilidade increíble que usamos sen nin siquiera pensar. Pero bueno, todo isto está moi ben na teoría. Vellamos como aterra na aula de verdade, con actividades concretas que se fan con nenos e nenas. Imaginemos unha clase. O profesorado presenta un libro infantil, Bonjour Tortue. Despois, para quentar motores, saúda en varios idiomas. A partir de aí, explórase o libro, que fai o mesmo. E logo chega o interesante, a análise. Os nenos comparan como soa hola en chinés, en francés, en español. Ao final, a conclusión a que chegan é que, aínda que as palabras son distintas, a necesidade de saudarse é universal. O obxectivo non é memorizar, é descubrir. Outra actividade fantástica é a das onomatopeyas. Pónselle ao alumnado sons de animais tal como se representan en diferentes culturas. Por exemplo, un galo en francés fai cocoricó, pero aquí fai kikiriki. A conclusión é fascinante. Ata a nosa percepción dos sons da naturaleza está condicionada pola nosa lingua. Moi ben, todo isto é moi curioso, pero cal é o impacto real? Por que importa que fagamos isto nas aulas? Vellamos os beneficios clave. As investigacións demostran que o impacto é moi positivo. O primeiro e máis importante, fomenta a tolerancia.
Ao entender como funcionan outras linguas, deixasles de ter medo. Segundo, aumenta o interese por aprender idiomas porque se esperta a curiosidade. E terceiro, e isto é fundamental, dale ao alumnado as ferramentas que facilitarán a aprendizaxe de cualquera lingua no futuro. E por que é tan urxente facer isto? Pois a resposta está neste número, 131. Esa é a cantidade de linguas maternas que se falan só nas escolas de Londres. Imaginade. Nun mundo así, ver esa diversidade como un problema é un erro garrafal. Este enfoque o que fai é transformala nun recurso, nunha riqueza para todos. En resumo, a recompensa final de todo isto é enorme. Constrúese por fin esa ponte entre a nosa lingua e as demais. Combátese o presuizo desde a raíz, que é o descoñecemento. Desenvólvese unha especie de superpoder, a capacidade de analizar e ver os patróns en calquera lingua. E, sobre todo, o multilingüismo deixa de ser un problema e convértese no que realmente é, unha fonte de enriquecemento. E para rematar, unha última pregunta que queda no aire. E se o obxectivo principal da educación lingüística non fose só aprender a falar un novo idioma, senón formar persoas que entendan a fondo o fenómeno da linguaxe? Quizáis, só quizáis, ao buscar ese obxectivo máis profundo, o primeiro conseguiríase de unha forma moito máis natural e eficaz.